Ola, benvidos e benvidas á Identidade na Adolescencia, un espazo para falar de temas actuais que nos rodean. Hoxe imos a falar sobre os terians e a súa relación coa adolescencia. Pero, que significa realmente esta palabra? Terian é unha persona que sente unha conexión moi profunda con un animal concreto e que considera que esa conexión forma parte da súa identidade. Non significa que pense que é un animal físicamente, sino que se identifica con a nivel emocional, espiritual ou psicológico. Por exemplo, alguén pode identificarse cun lobo porque sente que comparte características como a lealdade ao grupo ou instinto protector. Outra persoa pode identificarse cun gato porque se ve independente, observadora ou tranquila. Nas redes sociais como TikTok ou Instagram, ás veces vemos adolescentes que levan accesorios como orellas ou colas de animal, ou que fan vídeos explicando como viven esa conexión. Para eles e elas é unha maneira de expresarse e de atopar persoas que sienten algo parecido. Este tema xera curiosidade e tamén debate. Hai quen pensa que é só unha moda de internet, mentras que outras persoas creen que forma parte da busca de identidade típica da adolescencia. Por iso, hoxe imos intentar entender mellor que significa ser un terian e por que este fenómeno aparece especialmente entre os adolescentes. Eu penso que ser terian é algo inofensivo. Ao final, é unha maneira de expresarse e de explorar a identidade, que é algo moi común na adolescencia. Sí, ademais, para moita xente é algo divertido. Fan amigos nas redes, comparten experiencias e senten que pertencen a unha comunidade. Non están facendo dano a ninguén. Pero hai persoas que o ven diferente, din que pode resultar extraño ou incómodo e que ás veces se leva ao extremo en redes sociais. Que pensa que pode ser ofensivo para outras persoas, ou que se converte en unha forma de chamar a atención, por iso en internet aparece moito hate e burlas. O problema é que o odio e as burlas nunca axudan, aínda que non entendas ou non o compartas, iso non justifica faltar ao respecto. É verdade que o respecto é importante, pero tamén hai que falar das críticas sen atacar as persoas. Despois de escoitar diferentes opinións, vemos que o tema dos terians xera posturas moi distintas. A adolescencia é unha etapa de cambios, de experimentar e de intentar descubrir quen somos. Non todo o mundo o fai do mesmo xeito e iso é normal. Está claro é que o respeto debe estar sempre presente. Podemos opinar diferente, pero sen insultos nin odio. Informarse antes de xulgar, escoitar antes de criticar e dialogar en vez de atacar pode marcar a diferenza. Quizáis o máis importante non é decidir se estamos a favor ou en contra, senón aprender a convivir coa diversidade. Grazas por escoitarnos. Hasta o próximo episodio.